benvidos e benvidas todos a este espazo tan acolledor, non? Para ter agora esta tardiña. Eu, pois eso, quero antes de nada, aparte de darvos as grazas, tamén por suposto a Cartabón, non? Porque cando te desprazas e chegas a un lugar onde non és unha referencia e che facilitan un espazo como este para facer unha actividade, pois sempre está ben telo en conta, non? E, por suposto, aquí a María, que me vai acompañar nesta presentación que, como veides ver, é bastante atípica, porque non vamos a facer ninguna reflexión sesuda de nada, non vamos a facer cousas que se fan en certas presentacións, vamos a intentar que interactuedes o máis posible, non? Porque este é un libro así peculiar e entón hai que ir un pouco destripando coa experiencia propia, non tanto co que outra persoa pode dicirnos, non? Entón, precisamente, para empezar, vou vos presentar a María, que sei que non a conocedes de nada, non? Porque María aquí non é conocida, entón, como sospeito que non a conocedes e me acompaña, que eu son a gran figura de referencia, que todo mundo me conoce aquí en Vigo, entón vou a presentar a ela, non? Entón, Malandesa, ou María Álvarez Landesa, pois nas súas propias palabras que aparecen neste libro, no que eu tamén tiven a sorte de participamos as dúas, bueno, está publicado por Alvarellos e é unha obra colectiva das Comadres das Letras, que nós somos as dúas. Pois ela di de si mesma: a primeira vez que escribín tiña 3 anos, foi cun pau na area dunha praia de Vigo, nun debalo de outono. Desde entón mergúllome sempre que podo nos libros e no mar. Xogo todos os días coas palabras e de cando en vez nace un verso. Da man das Comadres das Letras decidín publicar o meu primeiro poema. Bueno, e hasta aquí podemos ler. Non se pode ler máis porque agora xa lle toca a ela, agora que a presentei, pois xa lle toca a ela o seu traballo. Pois, como vedes, é unha presentación atípica onde a persoa que ten que ser presentada é a que presenta a presentadora. Xa queríamos empezar así, de forma diferente. A min faime especial ilusión terose aquí a Eva e ter o seu libro. Non vou dar moitos datos sobre o libro, aquí o temos, pero non quero dar moitos datos porque as dúas queremos que sexades protagonistas da descoberta do libro mentres facemos a presentación. Vou empregar o mesmo libro, E que é unha referencia absoluta. Eu pensaba hoxe, cando estaba hai un anaco con Alba e con Eva, tomando algo nunha cafetería, pensaba no cabalo do demo que leva aí Eva e dicía, en realidade estamos as dúas vestidas para a ocasión, non? Ela trae ese cabalo do demo que para nós ten un significado moi especial, eu veño coas chapas das comadres que para min tamén teñen un significado moi especial, non? Entón, bueno, pois que esa garimo que está no libro e que nos temos que estea tamén o se presente, non? Na presentación do libro mapa.gal. Eva escribía de si mesma: son chaira, terra moura e choiva, tamén pedra onde medra a erva, osixénome cos libros e coa escrita, nas aulas tezo a miña arañeira de soños, elixo a imaxe, o breve e híbrido. Hasta aí tamén podo ler sobre Eva. Sí, porque presentemos a María, pero non vos dixen o que vai facer ela aquí. María vai a facer unha función específica que deseñei eu para as presentacións, que se chama ser guía de lectura. É a guía de lectura de mapa.gal. Oxe, porque tuven outras guías de lectura, algunhas delas aquí presentes incluso, pero vamos alternando, non? Entón é a guía da lectura, entón vai dar as indicacións de que facemos hoxe aquí. Bon, entón, a ver, unha das cousas que estades a tempo de facer, sabendo que hai de ser tamén protagonistas deste encontro, é que podedes marchar, vale? Este é o momento de decidir se ficades aquí con nós e descubrimos o libro xuntos ou se marchades. Así que, bueno, se alguén quere marchar, este é o momento para facelo. Imagino que todos queredes ficar aquí, entón o que vamos a hacer... Deixes 2 minutos, bueno, non van quedar, se hai aínda 2 que acaban de entrar, non vai marchar ninguén. Entón, o que podemos facer é iniciar o procedimento coa declaración de autoría. De autoría, sí, bueno. Bueno, pois entón, como isto é algo moi serio, voume poñer en pé.
pois eu declárome culpable de esta obra que teño aquí nas mans, deste pequeno xoguete, deste obxecto, non? Digo que son culpable porque é certo que o escribín, que o deseñei na súa maior parte, tomei moitísimas decisións ao respecto, é dicir, prácticamente todo o que vedes é culpa miña, é culpa en todos os sentidos, no sentido de que o que non este ben foron decisións miñas. Se algo vos parece que ten axeito, pois seguramente tamén tiven que ver eu, non? Entón, bueno, pois como supoño que igual xa sabedes, e se non xa lo comento, é unha autoedición, por iso digo que as decisións están moi tomadas personalmente, non houbo un apoio editorial, non houbo outras persoas que realmente acompañasen, perdón, houbo moitas persoas que acompañaron o proceso, pero non que tomaran decisións. De feito, algunha decisión que eu tomei pois foi moi polémica, despois falaremos diso, supoño, e xeraban moitas disputas nos bares, que era onde máis falábamos de como iba a sair mapa.gal. Ben, entón vou empezar lendovos algo. Invisible. Así son eu, nin nome teño, ninguén mo puxo. A ningunha de nós. Somos fráxiles, efémeras. Sei no ben cando as escoito vir vindo. Acheganse outra vez esas bestas grandes. Ao movérense, fan tremer o mundo enteiro. Todo se acanea, deixo de ser dona de min mesma. Asítanse os meus membros convulsamente. Desconxúntanme esas pegadas brutais. Estalícome tentando ceibar o medo. Quixera fuxir desta indefensión. Porén, estou apegada á terra. Esa é a miña natureza. Estremézome máis, está moi preto, demasiado, xusto enriba, non, por favor, non quero morrer. A traxedia rondoume. Perdín unha compañeira. Marea sorte, demasiada dor. Nin nome tiña, así era ela, invisible. Bueno, pois despois das declaracións de culpabilidade de Eva, eu sei que a ela o que lle gusta é que focedes no libro, entón hai por aí varios exemplares para que poidades mergullarvos nos seus poemas. E imos, bueno, podedes visitar todo o libro, pero sobre todo Eva apreciaría que lle dedicasedes tempo a parte de Matria, vale? A esa parte coas estrofas pequenas de 3 versos, vale? Esas palabras escritas para que vos fagades unha idea, o que remata na páxina 25. Este é un libro moi extenso, que ten unha cantidad de páxinas innúmera, e entón isto chega ata a páxina 25. Tendo conta que só están impresas algunhas. É un libro que pode provocar en nos moitas preguntas, vale? Porque, bueno, como vedes, é un libro atípico. Entón, buscade, remesede, e se queredes facer algunha pregunta ou atopades que hai algún poemiña que vos fai especial ilusión pola palabra ou polo contido, pois ficade con ele e despois falamos.
por aí unha lectura. Bueno, pois se temos algunha pregunta para facerlle a Eva, este sería o momento, sen vergoña. Calquera curiosidade. Non ten título. Bueno, a ver, non é estrictamente certo. Título ten, porque estamos presentando un libro que ten un título e aparece, se vos fixaves, no cartaz que se fixo en relación con isto, ten título. O que ten de extraordinario, vamos dicir así, é que non está o título na capa. E efectivamente ese foi o motivo que máis discusión xerou en moitos espazos, e como dixen antes, en moitos casos pois bares e terrazas, restaurantes, no? Eu decía, non vai a levar título por fora. Dicíame, eso é imposible, non pode ser. Despois non se pode catalogar nas bibliotecas, non se pode, eso nunca se viu. Incluso teño que dicir que me ofreceron títulos estupendos, porque pensaron que eu non tiña un título previsto para poñerlle. Entón ofreceronme títulos. Podería facer, un día vou facer unha quiniela, vou traer unha actividade tipo quiniela para que intentedes adivinar que títulos me propuxeron e que títulos non me propuxeron. Pero sí, que decir, por eso digo que todo o mundo contribuía, non? Quería, pero non ten título por fora, porque eu quería poñerlle un título originariamente aquí que ao final non lle puiden poñer, porque se deron unha serie de circunstancias que fixeron que o que para min iba a ser o título, que era unha única palabra que seguro que descubrides cal podía ser despois de manipulalo un pouco, pois empezou a usarse tanto, publicouse outro libro con ese título, saliu un documental, saliu unha película, empezou a estar tan en todas partes que me pareceu xa inoportuno que ese título que eu pensei para este libro no 2016, que foi cando escribín, pois pareceume desaxeitado poñerllo, no? E para min non había outra posibilidade, de cambiarllo. Non? Todo o mundo me ofrecía títulos, a veces con moito xeito, pero eu non, cando tú tes un soño e o soño ten un nome, non se cambia facilmente. Entón, ao final, ao final sí que lle cambiei o título, teño que dicir, pero como non podía ser o título que eu quería e iba a ser outro, pareceume que ese non tiña por que ir na portada. Porque para min aquí sigue estando unha palabra que non se ve, no? Que está dentro. Despois xa vos sigo contando despois máis, se me preguntades. A ver, algunha pregunta máis? Algunha curiosidade? Curiosidade, digo eu unha. Na página 19, que fala da caballeira, os cogumelos, do toxo, da erva, silveira, castiñeiro, sobre todo do toxo, valente mozo do país terquea en cobrir as leivas. Sí. Porque resulta que toxo é o meu can. Así se chama. Sí. E efectivamente o que pon aquí é un valente mozo do país e terquea en cobrir as leivas. Porque é terro como eu só. Pero é o meu can así. Ten 8 anos. E despois o cogumelo feixe de meigos agardan a choiva ben enrastrados. Está francamente ben. Eu, desde logo, se teño que... Estuve vendo varias cousas, e esta página 19 pois é que me está gustando máis. Sí, bueno, xa ides vendo que están un pouco en conxuntos, un pouco organizados, con certa disposición, bueno, todo ese tipo de cosas. O que espero é que vos susciten cuestións e que máis preguntedes, porque claro, o habitual normalmente é que eu chegue aquí ou alguén previamente diga, no, este libro escribiuse así, deuse este xeito e isto e o enumere, e eu creo que é máis interesante que desde que o vedes que preguntedes o que realmente vos queredes saber, porque ao mellor eu podría contar cousas que non son de interés, non? E bueno, vendes que hai unha serie de elementos que están, outros que non están, o cogumelo e o toxo, bueno, os toxos, o toxo é un elemento moi importante, moi representativo para min. Eu tive un problema co poñer o nome ao can, que unha muller, unha veciña, e parece ser que toxo é ti, non é o can. O que ela non sabía por que o motivo lle poñía o toxo. Eu busquei o nome por enxeme que é o toxo. Xa. Sí. A min se me ocorren preguntas, pero a ver... Sí, eu tiña unha curiosidade, non? É que vexo que en cada páxina escrita empezas por un haiku, que teñen estruturas, Sí. non? Empezas por un, logo na seguinte páxina son dous, hai un porqué desta distribución? Sí, claro, é que
a ver, hai moitas maneiras de escribir. Eu son bastante pouco organizada, pero si é certo que, curiosamente, con esta parte que vos pedín que lle botarades un ollo, esta parte inicial, Matria, xurdiu como un conxunto desde o principio, e xurdiu todo a partir dese primeiro poema. O sea, ese primeiro poema que aparece foi o primeiro que apareceu, e inmediatamente a raíz de aí foronse desatando outros, e da maneira na que foron xurdindo, como xa se iban estructurando. Isto para min é moi chamativo, porque eu nunca escribín así. Eu sempre escribín moito, moi solto, nunca despois lle daba xeito de conxunto ou de unidade, non? E isto pasoume ao revés, o sea, a partir de aí empezaron a xurdir, entonces terra así que era único, non necesitaba nada máis, pero logo para empezar a facer referencia a outros elementos necesitaba máis espazo que un único poema, entón tuven que ir ampliando. Bueno, pois en algún caso chegaronme con dúas unidades, en outros casos, por exemplo, para falar da auga, pois foime necesario moito máis, non? Entón aí tuven que ir ampliando. E despois xa de chegado a esa parte, digamos que chegado aí, xa parecía como que iba unha estructura, non? Que se iba organizando en grupos visualmente, porque xa o escribín así, xa o escribín físicamente, de maneira que nunha páxina estaba así, na seguinte xa había como un pequeno debuxo entre progresivamente nas páxinas, non? E despois enseguida apareceron o que aí son as criaturas, non? Os seres vivos, e quizás o último en ter o encaixe foi esa parte central, que para pasar dos elementos ás criaturas, que aí tiña un 5 que non sabía moi ben como resolver, e, bueno, quizás esa parte dentro da organización, que foi bastante consecutiva, é un todo máis que unha serie de partes que se van sumando. Quizás o 5 sí que foi o que me deu máis que facer, porque me requerían uns conceptos que non tiña demasiado claros para artellalos. Algunha pregunta máis? Fago eu unha pregunta. Fai ti unha pregunta. Non, se non vou ter que preguntar iso. Eu xa coñezo a resposta, pero para que vos la conte a vos. Están escritas únicamente as páxinas impares. Sí. Claro, eso, como xa vos dixen antes, tamén foi unha elección miña, non? Bueno, ten certa lógica, porque claro, cando se escribe e se decide publicar algo tan pequeno, que decir que ten tan pouco corpo, tan poucas páxinas, claro, tens que faceros unha idea que eu inicialmente o que tiña previsto era publicar 9 páxinas. Entonces, que son as que abarca Matria propiamente dita. Entón, claro, 9 páxinas así en si mesmas non parece que sexa unha cantidade moi habitual para un libro, non? E tamén sí que xa estaban só nas páxinas impares, tamén para que se percibise máis ese, non? Un pouco o facer o movimento é moito máis visual, ese cambio de, digamos que de escenario, de estructura de un número a outro, se todas están na mesma páxina. Se están en páxina par, en páxina impar, eso non se percibiría da mesma maneira, non? E despois, bueno, a outra parte que lle engadín despois, as outras partes que conforman o libro, a verdade é que tamén os textos encaixaban nunha única páxina. Bueno, pareceume que estaba dentro dunha lógica deixar as páxinas pares limpas, excepto unha que quixen marcala precisamente para sinalar que se pechaba o que para min era o bloque fundamental, non? Entón aí quixen poñerlle un cruño, decir, isto era, e logo a partir de aí outras cousas. Eu sei que Eva estaría especialmente contenta se mercades o libro, sí, en que empregases estas páxinas para escribir ou debuxar ou pintar ou pegar o que queirades a partir do que está escrito, porque ela ademais ten así o seu libro tamén. Sí, bueno, o meu libro ten algunhas peculiaridades, como que faltaba unha páxina e tuve que complementarla, pero sí que está pensado para que tamén está un pouco, a idea é que aproveitedes as páxinas pares para o que vos consideredes oportuno. Se ledes e se vos ocorre poñer unha nota, como se é a lista da compra, a veces, pois por que non? O mellor aparece algún elemento que non se evoca, non?
pero sí que é certo que eu, e sei que hai xente que iso lle parece pois un sacrilexio enorme, tendo a escribir e a manipular os libros un tanto, non a destrozalos, nin a ser respetuosa con eles, pero sí a anotalos, a facelos meus. A min gustaríame que teña o libro que faga seu tamén, que busque a maneira, non? Teño compañeiras que se animaron a facer algún debuxo, eu aproveito a veces tamén para asinar, a veces aproveito esos espazos, outras veces non, a veces aproveito, tendo a utilizo porque me leva bastante tempo eso, entón normalmente asino na parte onde están os textos, non? Pero sí, sería fantástico. De feito, eu conto facer unha segunda edición con pegatinas para a modo infantil. Bueno, xa entreguei algunha edición con pegatinas, non sei se se materializou, pero sí, xa teño iso previsto, non? Para poder despois que se acheguen o texto, sobre todo a rapazada, que non é un texto cómodo, pero sí que creo que é suxerente e que, bueno, se teñen algo que os anime a entrar no libro e a facer algo, mellor é máis doado que o libro non sexa pois non sei, un adorno para colocar nunha estantería, non? Senón que sexa algo que se fagan cousas. A outra pregunta ten que ver, bueno, cunha das virtudes que ten Eva, que ademais de escribir moi ben, debuxa moi ben. E que o que vedes no libro tamén é obra dela. Sí, tamén son culpable deso. Tamén é culpable diso. Ese punto son culpable tamén. E tamén é culpable diso. Entón, gustaríame que me falase disto. Bueno, pois ese pequeno elemento que temos aí, que como non me preguntabes nada, vou vos preguntar eu, que considerades que é o que está representado aquí fora. Despois, a ver se me... A ver, non é que haxa unha única resposta, non? Pero teño curiosidade por ver como interpretades, porque tamén hai varias posibilidades. Este é un debuxo, é moi acaído isto, ahora que chegou alguén da miña época escolar, porque este é un debuxo que eu fixen, mellor dito, é parte dun debuxo que eu fixen cando estaba no instituto. Cando estaba en COU, no instituto. Debuxaba bastante nas clases, moito, diría eu, e entón pois é un detalle deste debuxo que aparece na lapela de atrás. O debuxo completo sería o que está na lapela de atrás, aquí está máis pequeno, o debuxo en si mesmo tería un tamaño máis real en relación co que aparece na portada, non? Entón, no momento en que eu decidín que... Bueno, non, isto xa é outra pregunta. Se me facedes. En calquera caso, o debuxo é de cando eu estaba no instituto. Iso quere dicir que é do ano 1992. É do ano 1992. Estuvo guardado nunha naveta, como moitos textos meus, pois ata que alguén lle viu posibilidades. Porque iso sí que é certo que houve alguén que viu que eso podía ser o que debía estar aquí. Ese debuxo meu. Pero bueno, eso, que interpretades? Porque aquí hai varias... Que pensades? Bueno, ahora que vos enseñei outro dibuxo xa é distinto, non? Cando se ve só, a veces xorden así como cuestións moi interesantes. Que nome lle poríades? Non lle dá unha flor. Sí, sí. Marica dixome un día que lle parecía a flor azul de Novalis. Eu creo que Marica que non sei, que está imbuída por algún espírito poético moi superior a outras persoas para ver iso, non? Pero sí que é certo que a flor hai varias persoas que pensan que me din que lles parece unha flor. A mí parece unha libélula. Unha libélula. Sí? Unha bolboreta. Sí, sí. Sí, ten ese aspecto. En realidade, non son menos válidas as vosas interpretacións. Este debuxo en si mesmo chamábase O Niño dos Dragóns. Entón, supoño que en aquel momento para min eran dragóns todos os pequenos debuxos que aparecían, os elementos que aparecían aí, non? Pero significativamente ese que está aí. Entón, bueno, pois tuvo así unha historia peculiar e terminou sendo o único que aparece nesta capa. Non quedou aí de protagonista absoluto, como vedes. Bueno, ese non hai máis preguntas. Non, pero algunha haberá. Sí, a ver, algunha máis? Sí, mira, agora hai. Isto non pode ser, que las sabes respostas, ademais, isto non vale.
Nas páxinas, na 11, 15, 23 creo que é, hai unha letra mayúscula no medio da páxina. Sí. Claro, é que isto todo ten que ver que, porque eu a veces son así como que me custa non enterarme das cousas. E entón tamén tendo a pensar que o resto que lle pasa como a min, que a veces que ao mellor non se dá conta das cousas. Entón, por se alguén non lle quedou claro que todo eso que está aí enfiado, vou usar esa palabra porque me parece moi apropiada, enfiado do poema 1, non sei, a páxina onde hai un poema, a páxina onde hai 9 poemas, por se acaso eu vou deixando pistas, poño o cruño por detrás onde se acaba e entón vou poñendo unhas consonantes no oco central, porque esas consonantes son as consonantes da palabra matria, por se alguén aínda non se enterou, e entón pois todo vai levando a esa idea de conxunto que eu quero que chegue, non? Sempre hai alguén, bueno, sempre non, pero a veces hai alguén que me di, bueno, e por que as consonantes e non as vocais? Dices, bueno, porque as vocais sería A e A, pois sería moito máis difícil que alguén chegase á conclusión de que realmente levaban a unha, quer dicir, que teñen moitas máis posibilidades de asociarse a distintas palabras, non? Entón as consonantes eran máis evidentes. É certo que esas consonantes en algún momento estuveron en vermello, por se acaso non se vían, por se acaso alguén non as vía, estuveron en vermello, pero despois houve algunha cousa máis en vermello que tamén lle quitei e ao final todo terminou en azul. Bueno, e hasta aí podo contar. Hasta aí podo contar. Algunha pregunta máis? María non ten exemplar, non sei se chegar. Non sei, pero María xa o conoce tamén, senón. Digo porque aquí como manipular, o obxectivo é manipular o exemplar para que... Sí, pero mándalle un ali para atrás por se acaso ten algunha dúbida para facer unha pregunta ou algo, unha intervención. Senón, o que podedes facer tamén é se hai algún poemiña desas de 3 versos que vos gusta especialmente, a idea sería recitalo agora. Ou opinar ao respecto. Ou opinar ao respecto. Tampouco, sí. Recitalo vos. Non, vos. No. Ela é culpable e eu presento a culpable. Agora sodes vos os que podedes ler ese poemiña. Oi, no. Orballo. Orballo está dentro do conxunto da auga, claro. Para min o conxunto da auga é moi importante. Orballo, por suposto. Hai outra palabra aínda máis, quizáis máis importante para min aí nese conxunto, porque ten que ver coa miña identificación mental. Entonces eu, mentalmente, na que nacín na aldea de Lugo, pois considérome chairega. Entón, para min aí hai outra palabra que me representa moitísimo. Pero orballo sí que me parecía necesario, non? Como esa permanente pingueira que non sempre percibes, non? E, bueno, leo cho logo, pero hoxe tivo que os leades vos, porque eu xa os li moitas veces. Húmido axóuxere, pinga de luz que amence adurmiñada. Algúnha suxestión máis? Non? Sodes máis de auga, máis de outro elemento? Veña, hai que opinar, sodes de auga. Sí, todo o mundo é de auga, non hai ninguén de terra, nin de lume, que cousa. Non? Ningunha criatura que vos chame a atención. Nada, non hai criaturas. As criaturas tamén teñen historias moi interesantes, máis a lo deso. Por que... é que non me hai unha pregunta que non me suelen facer que me intriga sempre, porque non me preguntan. O título xeral do libro, o mapa.gal. Sí, bueno, esa tamén había que facerme. E claro, como ao final non lle puiden poñer o título que eu lle quería poñer, pois dentro das miñas especulacións posibles para darlle un nome de algo, para que sí que efectivamente se puidese catalogar, ainda que non levase un título por fora, pois ao final decidín que o que facía era coller, claro, vale, Matria non se podía publicar como tal, non? Cheguei a esa conclusión. Entón, dixen, bueno, pois xa que non se pode publicar como tal, pois vou a publicar outra cousa que dentro este isto que eu quero publicar con nome que eu lle dei, porque non lle vou cambiar, porque son moi terque como o Toxo aquel,
pero leva outros trozos e entón o conxunto leva outro nome. E de cada unha das partes, o sea, de cada unha das partes collen unha sílaba, digamos, non? Entón, de Matria está o má, despois dos textos que forman compañeiras, collín o pa, que me gustaba ao final un pouco, bueno, pues, cando vas descartando, dis, bueno, pues polo menos vou poñer unha palabra que teña unha certa sonoridade así que me guste, no? Pues tiña varias as, bueno, mapa, pues parecía un nome, bueno, aceptable, non era o que eu tiña previsto, pero parecía aceptable. E logo, pois a última parte .gal, porque ten que ver cunha proposta na que participo todos os anos, que me gusta moito porque é de escribir relatos curtos, e se chama así, os relatos.gal. Entón, pois como eran algúns relatos que enviara ali, pois simplemente engadín o .gal e entón xa me deu un título pois bastante diferenciable. Dixen, bueno, pois ese título é aceptable, non comprobei que non estaba registrado, que non estaba, que ninguén o collera. Dixen, pois agora mismo antes de que se lle ocorra a outra persona isto, pois venga xa. E entón quedou así. Despois deu outros problemas, esta escolla tamén me trouxe outras consecuencias que eu non tiña previstas, porque é un título, claro, que tamén dá as súas cousas e as súas, bueno. Cal era o título original? Ainda non. Sí. A ver, tú cal crees que era? O Matria, Claro, sí. pero parecíame terra tamén. Sí, no, porque, claro, Matria digamos que para min é o nome co que eu me refiro a todo aquilo que para min é unha referencia. Entón, María é unha matria, ¿no? Matria para min, porque é unha persoa que é referencia. Somos Entón, matria. Sí, pois é referencia aos espacios xeográficos que para min son fundamentais, vivenciais, son referencias moitísimas persoas e moitísimas realidades, non? Entón, digamos que tamén todo ese deseño de territorio idealizado que aparece aí, e todos esos elementos, esas criaturas, esa última parte, non, onde aparecen tamén baixo o nome de criaturas, pero xa aparecen, digamos que unhas realidades que son máis climatolóxicas que outro tipo de seres, digamos, pois para min todo eso son referencias vitais, non? Entón, son matrias. Entón, e a terra, por suposto, non? A terra como elemento de partida, non? E agora, despois de todo isto que estou dicindo, estou pensando algo. Agora os elementos están me recordando outra cousa, pero bueno, vou deixar, despois falamos, porque non me dirán esas cousas que non as reflexionas hasta bastante despois, non? E iso. E que significado ten o azul? Pois ao final o azul quedou absolutamente asociado a Matria, o cal ten a súa lógica, porque para min, por suposto, Galiza tamén é unha matria fundamental, e entón, pois, claro, un azul sobre blanco era unha representación moi interesante, pero é que o meu debuxo era azul. O sea, o meu debuxo era azul, porque eu dibuxaba a Bolivic. Pois claro, no instituto tampouco teño ningunha técnica, non teño formación, tiña compañeras que iban comigo ao instituto que dibuxaban moi ben, que pintaban porque tiñan coñecementos, pero eu debuxaba no que tiña a man para tomar apuntes, que eran os bolis. De feito, este debuxo estaba nunha folla de apuntamentos e estaba bastante... Que falabas antes de que habías eliminado algúns... Sí, claro, porque inicialmente, como eu quería ese fío conector, que eran as letras mayúsculas, e as poñía en vermello para que fosen moi evidentes, no momento en que a portada foi azul, empecé a tomar unha serie de decisións, dixen, bueno, por que van a ser vermellas? Si a portada é azul, pois azul, non? Igual que a palabra matria, que aparece, que tamén esa última pista, non? Que está na páxina 25, bueno, pois a palabra central que aparece en todo o conxunto, por si acaso alguén seguía sin enterarse, non? Isto xa sei que é así unha fixación miña, pero bueno, cada persona ten as súas. Entón, bueno, pois volve a ser matria, e esa palabra tamén estaba en vermello, polo mismo, para que se vise ben. Pero, claro, logo chega un momento que dixome, si
por unha cuestión como de coherencia, se todo é azul, para que ahora o vermello, non? Entón, eso foi así, foi pequenos cambios, o sea, foron cambios que se foron dando. Un pouco tamén como dos títulos, os títulos inicialmente non estaban así. Sí, non estaban así originariamente, porque a mí non se me ocurriu ese formato. Eso sí que foi algo que do que non son, bueno, son culpable porque mo comentaron, mo propuxeron, e terminou sendo unha idea que me pareceu moi válida e a aceptei, pero sí é certo que non era así, eu tiña os en riba, tiña o título en riba, e houve alguén que me dixo, hombre, isto necesita unha perspectiva estética, visual, diferente, non encaixa para nada, está aí pechándos, non parece unha unidade, isto vai a quedar ben de lado. En Estea. É unha posta en Estea, no poemario. Sí, eso na miña opinión gañou moito, foi un dos consellos que me deron. Foi un acerto, Sí, o cambio foi absoluto, María incluso que o viu antes dese momento, para min tamén foi un cambio. Teño que dicir que este cambio, ademais, porque é unha persoa nomeable, ten un nome, hai que recoñecerlo, e foi Luz de Arriba, non? E que foi unha das persoas que lle pasei o texto cando estaba xa desesperada, porque non sabía, eu pensaba que era un texto que merecía a pena que vise a luz, pero non sabía que facer con el, porque non sabía eu non sabía moi ben si sacalo en formato libro, si buscarlle outra, non, convertilo en outro tipo de artiluxo, porque era moi pequeno, con moi pouco texto físico, e entón ela deume algún consello que me foi moi útil. Tamén foi a que viu o detalle da portada, teño que dicir, o cal é lóxico, porque sí que é un artista, unha persoa que ten unha visión plástica clarísima. Entón, un día vendo debuxos meus, por outra cousa, de feito, saímos dun recitado en Lugo, estábamos tomando algo nun bar, e vendo debuxos meus, dixo, hombre, iso que tes aí sería a portada de Matria. Naquele momento dixen, que ideas se lle ocorren. Pero despois pensei así, tiña razón. A parte ela dixo non o dibuixo completo, ese detalle. Si, en aquel momento non lle fixen, bueno, que ideas se ten, e xa se ve que é un artista. Pero logo pensei, sí que me encaixou. Foi desas cousas que che din que ten un sentido. Quer dizer, que nese sentido, quizás foi a persoa máis próxima que tuve a un consello editorial, porque me deu dos consellos de unha utilidade, na miña opinión, saliu ganando moito con iso, non sei. Sobre todo porque a portada, desde que decidín que non iba a levar o título por fora, non tiña nada. Era unha portada que non tiña nada, non tiña nada de nada. Entón, bueno, o feito de pensar en poñerlle algo, parecía necesario, e foi unha boa opción. Está aí na parte superior dereita, por alguna razón? Porque era un pouco donde o vía. Eso sí que tamén foi decisión miña, era un pouco donde o vía. Eu non quería que estuvese no centro, no medio, nunha posición central, porque apetecíame que como é unha parte, quería que tamén un pouco ser fiel á orixe. A orixe é unha parte dun debuxo completo, non? Entón, no debuxo completo, como non está o debuxo completo, pois quería que parecese que está como escapando, non? Que está saindo, que está a punto de sair, que está como nun movimento que está escapando. En cambio, se colocas no centro é como que estás fixando, non? Que o estás paralizando. Bueno, esa era unha impresión que tiña eu. E pareceume que nesa posición que estaba ben, que encaixaba. Sí, tamén era unha maneira un pouco como de animarte, non? Te lo aí e dices, pues a ver, a abrir, non? A ver que... É que muda totalmente, se pos aí, se pos no centro, se pos no outro lado, completamente. Sí, é certo, sí. Sí, eso sí que tamén foi unha elección miña. Pareceume que aí que era moi acaído. De feito, a persoa que mo maquetou, e porque eso sí que bueno, yo pasei a unha persoa para que mo maquetase, que fixo un traballo moi digno, porque había bastante cousa que organizar, sobre todo con esos títulos laterales, coa disposición dos poemas, co feito de que só se escribisen as páxinas impares, pois en algún texto, como no de Comadres, había moito texto e non era fácil encaixar aí todo o texto, non? Que iso é a páxina 33, e entón, bueno, tuvo bastante traballo. E si é certo que a primeira vez que mo pasou,
non estaba onde eu quería. Non estaba centrado, pero estaba menos na esquina, e eu creo que foi das poucas indicacións que din, e dixen, non está ben, isto non o quero aí, eu quero que este máis neste outro sitio, non? De feito, creo que foi igual, hasta o mellor foi a única indicación que lle din, me parece, porque polo resto estaba moi contenta co seu traballo, porque sí que foi viu moi ben o que eu quería, e bueno, acomodouse moi ben o tipo de estructura que eu quería e a complexidade estructural que tiña isto para montar, non? E bueno, eu creo que ahora de preguntas igual xa estamos ben. Algúna dúbida máis? Non? Bueno, Pois estaría ben que lixisen, collemos 3 palabras desas que aparecen sí, aí que como propoña, título, sí. 3 palabras ou alguna que este polo medio, que este tampouco. polo medio, sí. 3 palabras. As primeiras persoas que falen, 3 palabras. Ben. Invisible. Saraiva. E Toxo. Esa invisible Saraiva que cobre os toxos, non? Sí. Dalle, Alba. Ben. A ver, vou sacar isto. Este é o comodín do público, eu creo. Ese é o comodín do público, sí. Hola, son Alba, quitáisme coñezades de outras presentacións cando viñen a presentar cousas de romances, imprevisión en romances sobre Abel Caballero, sobre Mercedes Peón, subida na noria de Abel Caballero, que conseguía derrubar a noria cantando, por exemplo, foi un gran romance que compuxemos aquí. E hoxe imos facer unha regueifa. Sabes o que é unha regueifa? Mais ou menos. Vale, entón, o que imos facer vai ser con estas 2 palabras que eran Invisible, Saraiva e Toxo. Moi ben. Entón, imos facer unha regueifa na que vos ides ter que cantar un pouco. Perdón, xa sei que isto non é unha clase de secundaria, pero vamos a intentarlo. Entón, eu canto un verso, canto o segundo, e despois o segundo temos que facer isto, vou vos ensinar a melodía, vale? Canto como nos obradoiros, canto, conto 3 e repetimos, sí? Sería, o que tedes de cantar é moi simple, ai la, vale? Podes cantar ai la, non pasa nada, non hai que afinar tampouco, vale? A de 3, ai la, 1, 2, 3. Ai la. Vale, bastante ben. Mellor que as persoas do primeiro da ESO? Non o creo, porque son as mellores. Vale, entón eu cantaría o primeiro verso. Vamos facer unha proba, por exemplo, con que podemos facelo? Pois con algún título de libro, por Salma de violino, vale? Perdoaime, compañeiras. Cando fagas este facer aí la, vale? Vamos a probar. Ai la. A ver. Ai la. Vale, a ver, outra vez. Ai la. Vale, é xusto cando poña a man, ¿sí? Ai la. Mais ou menos, me llamo hasta aí inventando porque son neta de gran improvisadora. Entón, fago así. Ai la. ¿Sí? Ai. Casi. Fago así, que tal? Vale, entón, imaginai. Perdoaime, compañeiras. Ai la. Se aquí eu desafino, non estou ben nesta orquesta, coa miña alma de violino. Vale, sería algo así, por exemplo. E despois, exacto, miña abuela por miña patrocinada. Algo así. Entón, o estribillo... Está moi ben. E despois o estribillo é moi sinxelo, vale? Que decir unha familia. Ahora moi fora. Eso. Entón, despois, voy a ponerse así como alterado. Entón, vamos a ensinar a melodía, ¿vale? O estribillo. Sería ay la la la, ay la la la. Hasta ahí, ¿vale? Volvemos a repetir, repítomelo. Ay la la la, ay la la la. Vale, repetimos e repetir. 1, 2, 3. Ai la la la, ai la la la. Vale, e o estribillo moi sinxelo é repetir 2 veces isto. Sería ai la la la, ai la la la, ai la la la, ai la la la. Vale, máis ou menos? Está ben? Sí? Non tedes por que cantar moi alto, vale? Non vos preocupes. Entón, era invisible, como era? Saraiva e Toxo. Vale, perdón. Entón, este libro que vin mellor cando empezou, porque cando empezou non, perdón, antes de que estivese publicado, porque cando empezou eu non acabara nin a carreira,
Ensinoumo Eva porque fomos compañeras de traballo en Guitiriz, na Terra Cha. Sempre me pareceu como un libro moi vinculado como moi a literatura popular. A literatura popular sempre ten moitas dicotomías. Por exemplo, as estrelas miudiñas son as que compón o tempo, dime rapaciña, meter o pensamento, por exemplo. Ou xa chegou a primavera, que é o tempo das cereixas, e logo ti inventabas, non? As improvisadoras sempre temos moitas dicotomías vinculadas á natureza, aos elementos, aos animais. Entón, pois quixemos facer isto hoxe para darlle outra vida, para expandir un pouquiño, sí? Entón, Invisible, Toxo e outra vez... Saraiva. Perdón. Vale, entón... Chegarte. Sí, perdón, Invisible, Toxo e Saraiva. Entón, vamos alá. Acordadevos do... I love... ¿Sí? Vale? Cando fala así. Acordadevos, vale? Xa vai vir a primavera, imos facelo posible, coas flores máis transparentes, para inundar o invisible. Ai la la la, ai la la la, ai la la la, ai la la la. Estamos acompañadas, o verso non queda coxo, que non nos firan os verbos, como nos firen os toxos. Ai la la la, ai la la la, ai la la la, ai la la la. Fronte ao silencio a tinta, fronte ao calar e a raiva, fronte á chuiva miúda, nos daremoslle Saraiva. Ai la la la, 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 ai la la la. Moi ben cantado, moi ben. Pois darvos as grazas por estar aquí con nós acompañando a Eva e o seu mapa.gal, especialmente a Matria, aí dentro. E cando empezaba presentando a Eva dicía son chaira, terra moura e choiva, tamén pedra onde medra a erva. Eu a primeira vez que lín o proxecto, aínda non era mapa.gal, eu lín Matria, tiña a sensación de estar na chaira, que era inverno e que era noite, e sobre todo que era silencio. Para min hai moito silencio nestes poemas de Eva. Entón o meu consello, se admite, é que se ledes o libro, que vaiades por aí, por atopar o silencio e que tendes que atopar ese silencio para poder ler estes versos e chegar ao fondo. Moitas grazas por estar aquí con nos. Para nós é un día de festa, atoparnos en Vigo, non sempre acontece. Non pasa moito. Entón, pois, moitas grazas por estar aquí e grazas a Cartabón por cedernos sempre o espazo que é a nosa casa. Sí, moitas grazas.